O sea, se tiveredes que elixir un animal do que descenderes, por exemplo... Home, león de oro. Por exemplo, León de oro. Porque te teño No, un aquí. porco, joder. Como Porco, parece, un tío, bichiño porco. pequeno, un canciño. Un porco vietnamita. Un porco vietnamita. Eu son un A porco ver, vietnamita. touri de Pois eu de, non sei, Porco. dun porco que é Será. máis grande, ou dun becerro, ou dun touro, de touriñán, ou Veña, dun non é oso. que, a ver, que- Ou dun oso, ou dun oso, O non? que a mí me gustaría, Sí. un elefante. Como Ah, elefante, non, no. non, non, Sí me gustaría, sí, son moi... Muy elefante. Teñolle medo ao rato. Sabes cando queres decir algo que li che fai pouco, pero non te lembras, é o caso. a Quería decir memoria. algo ahora como... E non me acordo. De memoria. E foi por iso... Pero teñen algo especial. Pero sí que é elefantes verdad. teñen problema ca memoria. Sí. No, esos son os peixes, e Nemo. No? Non, son Dori elefante. Dori era que se perdía. A mí gustaríame un can. Bueno, Ser un can. Sí, porque me parece super divertido esos casos. Non sei, Sí. ten unha vida... pero non é o que che gustaría. Do que- Senón, o do que que ti penso. crees que Non sei, animal... Pero se teño que decir os Eso é máis outros, complicado, non nós. claro. Porque se a mí me preguntas, digo eu quero ser un lobo. Claro. Bueno, o que sí, está seguro que tuvo que ser super chulo o momento de selección. Acordades vos da historia da Arca de Noé, non? Ese momento de selección natural. Como tivo que ser ese momento de meter a todos esos animais aí na Arca de Noé? No, personas ahora mismo non podemos levar desta volta. Imos levar animais nada máis. Se fan favor, por favor, que están facendo cola. Grazas, teñan boa tarde. Momento, onde vai? Dinosaurios tampouco imos levar, ni mamuts. No que vamos co barco a pique. Xa levamos cocodrilos, que son o mesmo, pero en versión pocket. Ten o marido dentro, pase, señora Zebra, ten o marido dentro. Son parella, dúas vacas que me faltaban. Non era sin tempo, Veña, que imos arrancar. Momento. Hombre, señor Loro, usted ven solo, ¿no? Co que fala, dá por dous, adiante. Hermafrodita, o loro, vou apuntar aquí. Hermafrodita. Pero que dixemos do cartel, hombre? Pero non é. Tío postureo, ó queda ben. Xa traballo eu, Ti descoide que xa traballo eu. Mira que che veño a decir. Pa que carallo meteche las termitas no barco? Pero vamos a ver se están papando a cuberta todo, hombre. Temos la chiña de buratos. Imos ir ao fondo, Imos ir ao fondo, mamalón. Pero vamos a ver, Noemí. Escoítame. Non son animais de Deus tamén. Mira, de Deus, non son animais de Deus. Non son abelutiras, tamén a ben que deixaches quedar. Se fixeras caso unha vez. Mira, hai que ir pechando isto e marchar, Temos os canguros aí, montando unha festa que nin en Magaluf. Recolle, vamos, veña. Hai que ir indo. Marcharemos cando ao chegar a alba. Albisquemos a chamada do noso Señor. Unha hora. Hora e cuarto. Botan as termitas, a ver se és capaz de paralas. Nome? Pato, familia Pato. Familia Pato... Por familia Pato non me sabe nada, De aves temos un galo e unha galiña que están discutindo todo o tempo e dúas avestruces que están moi nerviosas por zarpar. Pero pato nada. Pato, que tipo de pato son? Pato VC. Nada, pato VC nada, Somos os clerradeiros da nosa especie. Por favor, don Noé, teña un pouquiño de piedade, porque senón ímonos extinguir. Teño un chisquiño de corazón. Como son un home humilde e guapo, por que non dicilo, claro. E teño un gran corazón. Igual lles podo facer un oquiño a bordo. Vamos a ver... Un momento, pero tamén son inteligentísimo, E vos, non me dades así tan fácil. Se sodes patos, para que queredes ir a bordo? Podedes ir nadando, Tampouco viñeron chorando as robalizas e os muxos. Veña, nós marchamos. Bon día. Jairo! Xa se dicen que non compraros o traxe en AliExpress! Pero ti crees que